Coriki. Deixa de facer ruido! Eldor, dixen que deixes de facer ruido, xa espertaches a todo o mundo. Sabes que hora é? Déixame, non me moles. Oh, que é iso? Escoitádeme, isto é o que nos diferencia dos cavernícolas. A diferenza dos nosos antepasados, nós temos festas. Temos festas marcadas no calendario e nas festas temos fogos artificiais. Estas son candeas romanas, miña mociña lista. De agora en diante sempre teremos fogos artificiais. E a iso chamaslle ti fogos artificiais? Non o entendo. Todo está tal e como indican as instruccións. Queridos amigos, os fogos artificiais teñen que ser algo moi fermoso. Inspiradores, flashes de lume e fontes de chispas sensuais. Mira iso. Debería ser tan bonito como unha choiva de meteoritos, como estrelas fugaces. Comprendo perfectamente. E onde se supón que deben caer esas estrelas? Iso dá igual. O único importante é que ten que ser moi bonito. Podes facelo. Intentarei, no. Ai, ata que por fin o consiga. Que teñas boa sorte. Vale, O día dos fogos artificiais. vale. Eldo quere inspiradores flashes de lume tan fermosos como unha choiva de meteoritos. Isto podería valer. Unha fonte brillante de sentimentos. Vale. Isto é aquilo. Vale. Ai, Deus santo, por favor, axúdame a conseguir esta obra mestra. Sí, señor. Conseguino. Sí, conseguino. Non o podo creer. Grazas. Moitas grazas. Maravilloso, é genial. Un meteorito magnífico. É enorme, impresionante. Ai, ui, aínda non arrefriou. Prométocho, eu non fixen nada mal. Os fogos artificiais son algo bo. Fixen os flashes de lume máis fermosos do mundo. E caeu isto e escangallouno todo. Tantos días de duro traballo. Veña, non te preocupes, construí un aparello novo, pero os teus flashes teñen que ser mellores cos da outra vez. Para que veña outro meteorito e lle caia enriba. Parvadas, foi un accidente. Así que un accidente. Se cadra se caera no bosque ou no mar, mesmo podería creer que foi un accidente se caera enriba da miña casa. Pero encantaríame saber que diaños fixen para que caera enriba da invención máis brillante da miña vida e a fixera a nacos, a miña fonte brillante de sentimentos. Pin, o meu reloxo está roto. Parabéns, Pinky. Grazas, podería reparalo, necesito urxentemente. Por qué? Como que por qué? De que serve reparar algo ou facer calquera cousa se de súpeto algo inesperado pode caer do ceo e estragalo todo? De que serve facer algo se todo vai ser en vano? Non me tome o pelo. Necesito o reloxo urxentemente. O teu ruido afectou o meu horario. Non sei cando teño que dormir, nin cando teño que despertar. Non sexas parva, non serve de nada facer plans. Faz plans e despois procedente de ningún pan. Da nada, non farei máis plans. Nunca máis. É inútil, é mellor non construir nada. Canto menos construas, menos te decepcionarás. Non o permitirei. Non deixarei que caias nun estado tan primitivo. Necesitámoste. Achegas a festa. Necesitamos fogos artificiais. Festa? Que festa? Cal vai ser? O día da xustiza? Xa, claro, non existe xustiza en todo o universo. Despois do que ocorreu hoxe teño máis claro que auga. Destruirei no todo, xa nada me importa. Por favor,
Ai, Deus santo, santo ceo, porque isto me ten que ocorrer a min? Eu só quería fogos artificiais pras festas. Supliquei, esperei e pedín só un pouquiño de sorte, unha fermosa fonte de chispas. Ai, e agora todo termina con esta maldita tormenta que está a caer. Ai, santo Deus, esta é a inspiradora fonte de lume, flashes brillantes de sentimentos. Estou agradecido, moi agradecido. Moi agradecido. Escoitade, estou rendida. Necesito dormir. Ai, Un momento, temos que practicar. Mañá é a festa. Como era? Era o gran día dos fogos artificiais.